Os actos programados co gallo da celebración do Día de Rosalía na Pobra iniciábanse no Teatro Elma. Alí desenvolveuse unha xornada festiva con música e lectura de poemas no que participaron alumnos dos diferentes centros educativos do municipio. A continuación, como é costume, realizouse a tradicional ofrenda cívica en homenaxe á escritora galega máis universal, na praza que leva o seu nome. A chuvia presente durante toda a mañá deu unha pequena tregua e permitiu o correcto desenvolvemento do acto. Nel participaron non só unha ampla representación das autoridades locais, senón tamén un bo número de veciños, que coa súa presenza quixeron lembrar a figura de Rosalía. O alcalde José Carlos Vidal foi esta vez o encargado de dar lectura ao manifesto en homenaxe á escritora padronesa. Ela era consciente de que os seus libros abrían camiños, que con eles levantaba unha bandeira da que non ía desertar. De feito, ese recanto do mundo chamado Galiza non é o mesmo após Rosalía de Castro. Hai un antes e un despois. Tras a ofrenda, todos os asistentes puideron degustar unha taza do caldo de gloria, unha iniciativa inspirada nun poema da propia autora, que foi elaborado polo restaurante A Curotiña. Pero ademais dos actos celebrados hoxe, o Concello desenvolverá tamén ao longo destas semanas outro tipo de actividades para conmemorar esta efeméride, como é o concurso das 7 Rosalías, en colaboración cos centros educativos e co comercio local.